O verán que mereces. Este é o lema da campaña de verán que vende lanzar a Consellería de Política Social, destinada aos mozos galegos. O programa de actividades foi presentado esta mañá pola conselleira Fabiola García, no campamento Virxe de Loreto, en Portosín. Desenvolveránse de xullo a setembro, cun total de 7.830 prazas, 1.000 máis que o ano pasado. Durante os meses de xullo, de agosto e de setembro ofreceránse aquí en Galicia 7.830 plazas, 1.000 prazas máis que o ano pasado 2020. Nesta oferta se incluyen, por suposto, prazas reservadas para persoas con discapacidade, prazas reservadas para os menores tutelados da Xunta de Galicia. En definitiva, vamos a ofrecer unha campaña de verán chea de ocio, chea de diversión para todos e cada unha de nós. Vamos a ofrecer campamentos para os máis novos, nenos e nenas entre 9 e 17 anos, intercambios, outra vez, coas distintas comunidades autónomas a nivel nacional, campos de voluntariado para maiores de idade e un programa que foi moi exitoso pasado verán que como son os minicampamentos Coñece Galicia. Na presentación, a conselleira destacou tamén 3 novidades da campaña deste ano. Entre as novidades que se engaden este mesmo ano, incorpóranse aos campamentos da Xunta de Galicia 4 novas instalacións en Bande, en Parada de Sil, en Cabana de Bergantiños e en Silleda. Recuperamos, como dicía outra vez, os intercambios bilaterais con outras comunidades autónomas que estiveron suspendidos durante o pasado ano, como son o País Vasco, Extremadura, Castela León e a Rioxa, e tamén sumamos 13 novos campos de voluntariado que suman un total de 40. A Xunta anunciou que manterá o protocolo específico fixado o ano pasado para os campamentos de verán. Porque Galicia foi unha das poucas comunidades autónomas a nivel nacional que mantivo os campamentos de verán. E o tempo nos dou a razón. Os campamentos do pasado verán 2020 desenvolvéronse con total normalidade e non hubo ningún caso positivo. O prazo de solicitudes será de 7 días a partir do vindeiro 20 de maio, unha vez publicado no Diario Oficial de Galicia.